No esperábamos menos de Canela Fina, pero este ano superamos. A continuación, a ONU, a charanga da ONU, que tamén como dos anos esperamos deles que irían o máximo. Con todos vostedes, a charanga da ONU. Queridos antroideiros, unhas de reflexións de África Copias, líder espiritual e anima máter da rama antroideira da ONU e, por suposto, refrendadas por todos nós. Apenas tivemos tempo de preparar estas alpuxarradas, xa que non se sabía hai un mes se podería celebrar neste teatro. Nos preparamos o martes, pois para disfrazarmos non é necesario que se organice un desfile e podes estar todo o día xuntos e disfrutando. O mesmo pasa co enterro da sardiña. Cando non se celebraba con tanto esplendor, temos ido uns cantos a enterrala, mesmo alguna vez, de lata. Este festival ten que estar organizado e por iso damos as gracias á organización. ¡Pelota! A nosa intervención de hoxe ten dúas partes. A primeira será a interpretación do hino da rebeldía. A nosa líder inspirouse no hino a alegría de Miguel Ríos para elaborar este manifesto anticrise inconformista e esperanzador. A segunda parte será a interpretación da canción do dúo dinámico Resistiré, nunha alusión solapada ás normas que nos fan adoptar ises mercados que ninguén controla, aludindo á familiar dun riesgo que ninguén coñece. Estará acompañada da música enlatada, como non podía ser menos, tratándose da Menudo Panorama, enlatada, digo, polo noso amigo e gran músico Andrés do Pastor, antes do cuartel e dentro de pouco liberado dos compromisos profesionais para dedicarse ao que lle gusta de verdade. Sempre grazas, Andrés. E a todos vostedes, moitas gracias por asistir, a pesar do coste económico que lle supón entrar. Sen vos, non tería sentido facer este festival. Hai que ter auténtico humor para vir a escoitarnos pagando. Dirán tempos millores, e nos que os vexamos. Ata sempre.
Esta sí é a ONU que diríamos ter. Non a que temos alá polos América.